Bueno, pois eu quería contarche de cando era un guaje que pasei moito medo e quedei moito tempo traumatizado con aquela maniobra. Resulta que eu tería 7 ou 8 anos, por aí. E non tíamos camas abondas na casa e éramos un rabaño. E entonces a min habilitaron ali na sala, as casas tían unha sala e tían 4 habitacións e a sala no medio. Habilitaron ali na esquina a habitación, puxeron un cortinón zarrando e fendo esquina, pois puxeron ali o cama. E non tíamos luz eléctrica, íamos con un candil. E eu de noite íbame para a cama e todas as noites sentía paseos desde o balcón á porta de fora. Había unha porta, chamábamos a porta del medio, que comunicaba a entrada con el salón. Sentía abrirse a porta, rinchaba a porta, volvía a cerrarse e oía os pasos igual que te estou ouvindo a ti. Oía os pasos perfectamente de unha persona andando. E eu metíame debaixo das mantas dunha maneira que me costaba caro alentar, col medo que pañaba. E tuven así 8 ou 15 días hasta que aterrecía a ir para a cama. Decía eu a miña madre, eu quero mellor case para a corte que para a cama, para coas vacas. Dice, non, veite para a cama, neno, que non hai nada, hombre, non hai que ter medo. Digo, medo cada un ten el que quer. E volvía para a cama, e a mesma maniobra todos os días. Con que un día pasouse de ruido la cosa e deron un golpe na sala grande e despertaron o irmá mía que estaba dormindo al pé. Sentín eu dicirlle al home, eu, escuita. Ouviron el golpe, igual que lo ouvín eu aquel día. Pero sentíase abrir a porta e chegaba a porta de fora e volvía outra vez. Cando pasaba por al pé da miña cama aquelo, píanse os pelos deretos, non podía nin abrir os ollos, del medo pánico. E o caso é que aquelo acabouse de un día de repente e empeza a soar no desván e estalaban as trabas del suelo, estalaban as trabas igual que cando están moi secas e hai humedade, e empezan a atanigar a jaula que había no desván das pitas, a jaula que había vieja, que non estaba habilitada para pitas, nin empezan a atanigar na jaula e a andar por el desván de noite e a fer ruido, e nos por baixo na cama e eu todas as noites ouvindo aquel belén. Con que un día dice miña madre, pois hoy vou eu saber a ver lo que hai no desván. E arranca a escaleira arriba moi agallosa con unha linterna, pero da volta da escaleira para arriba, que fai volta antes de subir al desván, da volta da escaleira para arriba non puido pasar. Dixo que lle entrara un pánico. Dice, e por que non seguiche? Dicía ela, no, gracias que pude envolverme. E medos desos ten habido muchísimos. Porque medo é o que digo eu, cada un ten el que quere e depende das circunstancias. Eu aquelo, parecíame que había un home paseándose pola sala, pero de verdad, non é ouíelo tal cual, os zapatos nel suelo, pasearse, dar os pasos, sentíalle abrir a porta, volver a cerrala, e dabache na noite igual che daba 30 ou 40 viajes. E eu era un neno, ainda quedei a temporada que estaba medio con medo, con moito medo, para onde quera que iba de noite, Pero foron ver a bruxa ou non foron? Fora a miña madre despois ver a bruxa e deralle as misas gregorianas que lle faltaban a mi abuelo. Como é eso? A ver, explica un poquín como é... Pues antes había costumbre cuando moría a persona de ofrecer unas misas, llamábanle las misas gregorianas, e parece ser que meu avolo non llas deran e estaban en deuda con el, e entonces decía a bruxa que a maneira de vir a pedirlas que era, pues, fendo cousas que lo ouguísemos para que tomásemos cuenta, e que solamente esas cousas que solamente se las ouguía el que cría en eso. Decía a bruxa que a xente que non cría en nada, que non ouguía nada.
Aí está, que sempre iba porque a nosotros tennos dito de vecinos que non crían en eso para nada. Dice, ide á casa de fulano, porque ela non era bien recibida, e decídelles que deben isto e isto. Claro, cualquera iba, porque se non crían en nada, non me entiendes. Dice, porque há virlles pola xente, primeiro vía polo ganado, desgracias de ganado, tal. Dice, despois del ganado ven a xente, ven as desgracias á xente. Dicía, ela llevo a lástima que por non dar as misas lles veñan desgracias, eso teño yo ouvido eu, a Amparo, a bruxa de Brañavar, que era unha leyenda hielo, pero bueno, eu conocínla cando era unha leyenda viva, en pleno apogeo. Cando andaba polos montes coa vela que non se lle apagaba, aquilo daba que pensar. Aunque fixese aire desde Brañavar a Algumio con unha vela na mau, noites de aire, e iso a xente quedaba asustada. Apagábanse os faroles todos, porque claro, daquela non había tanta linterna como agora. Había faroles de gas, que iban metidos dentro de 4 cristales, e ao mellor a noite de aire apagábaseche con cristales e todo o farol. E a bruxa iba coa vela tal cual e non se apagaba. Iso era moi chocante. E cousas destas así ten habido, porque na miña casa, da primeira vez que me acorde eu, matáronse nos 3 vacas e el burro de aparello no mesmo año. E era cousa moi chocante, porque fora todo en extrañas circunstancias, digamos. Morrían por morrer casi de repente, e todos fora setar coa bruxa, e tamén a buera quedaron sei cuantas misas tamén por outro familiar, e resulta de que decía ela, e menos mal que non veo por la gente, dice que veos por el ganado desta vez e destes vos cuenta a tempo. E si, desgracias nunha casa a lo mellor ou de enforcarse varios naquela casa, ou haber desgracias seguidas naquela casa, e incluso chegar a decir de casas que estaban malditas e non querer habitalas maide desde que pasaban cousas desas, porque dicían, coño, naquela casa os antepasados un morreu desta maneira, el outro enforcouse e el outro morreu en tal sitio, na casa viuse tal cousa, e naquela casa a lo mellor nunca máis chegaba a alquilar a naide nin a comprala, se sabían a leyenda da casa, porque dicían que había unhas fuerzas concentradas nesa casa de mal que non che deixaban vivir. Iso teño ouvido, de casas malditas desa maneira. Ouvido a viejos, cando eu era un guajuco de nada, de contar os viejos. Non, tal casa non se lle ocurra a naide comprala, que esa casa está maldita. E non se lle ocurría a naide, non, caían as paredes, pero a casa iba quedando deshabitada por amor das desgracias que ten habido in situ, no mesmo sitio.